Estamos nun mundo no que algunhas persoas están dispostas a vender o seu coñecemento e saber para calquera finalidade e a calquera prezo. Estas persoas cubriron o noso planeta de máquinas de morte. Outras usaron o propio enxeño para inventar novos medios a fin de manipular, emudecer e adormecer a conciencia da xente e dos povos. Tamén están os homes e mulleres que utilizaron a ciencia e o coñecemento para aliviar a fatiga e a fame, a dor e o sufrimento da humanidade, para arrincar a mordaza da boca dos oprimidos e oprimidas, para darlles voz e confianza. Hoxe, nos albores do terceiro milenio de Occidente, a supervivencia de toda a especie humana está en perigo. E sobre a Terra, a nosa casa común, ameaza o pesadelo da catástrofe ecolóxica e da catombe nuclear. Aquí, pedimos a todos os científicos e científicas, investigadores e investigadoras, profesionais, educadores e educadoras do mundo, que utilicen os seus coñecementos para exclusivo beneficio da humanidade e da natureza. Comprométome fronte aos meus amigos e amigas, profesores, profesoras, familiares, compañeiros e compañeiras, a non utilizaren de xamais na miña vida os coñecementos recibidos e as aprendizaxes futuras para oprimir a seres humanos, senón, polo contrario, aplicalos para a súa liberación. Comprometo